A xente nova está fascinada con este concepto de vintage. De feito, están recuperando incluso cámaras. Eu creo que aburrironse do digital. É moito máis entretenido o analógico. Nada máis abrir a porta desta tenda da Coruña xa aparecen clientas que volveron á fotografía analóxica. Usaba sempre na adolescencia, despois viñeron as digitais, cambiei, unha vez perdín un disco de 5 teras con moitísimas fotos e nunca máis. Entón con isto sí que garantizo que as vou revelar e que as vou ter. Na casa sempre tiven álbums de fotos reveladas, gústame velos de vez en cando e quero empezar eu a facelos. Xente entre 15 e 30 anos volveu moitísimo. A intriga de non saber o que fixeron e logo moitas veces nos chaman, non saliron fotos, e por qué? Pois non se dan conta que disparar 20 ou 30 fotos non quere dicir que logo saian. Que salieron 26. Vale. Non acordo cuántas eran, e quizás non hice todas, non? Algunhas recordo facelas, outras non, teño que velas todavía todas. Esas facilidades que ten a cámara digital, que de feito os fotógrafos acaban enviciándose en comprobar na pantalla a foto que acaban de facer. Faise 20 veces a mesma fotografía, non se sabe ben por qué. O digital ten unha ventaxa que é a ráfaga, non? Que sempre vas a conxelar o momento acertado e que tens que sabelo buscar. Isto é laboratorio, é aula, é sala de exposicións. Nos partimos un pouco ca idea de facer ese lugar específico onde a xente poidera practicar a fotografía fotoquímica, pero tamén aprender fotografía en xeral. Hai xente que xa grande e ven tamén xente nova, e ven tamén xente que ven co gallo de positivar as fotografías no cuarto escuro, é dicir, pasalas ao papel por medio da ampliadora. Pero Pep é cauteloso á hora de falar da volta da fotografía analóxica. A día de hoxe eu penso que se trata dunha moda, trátase dunha moda de consumo. Nós nunca deixamos de ter analóxico. O que pasa que a finales dos 90, máis ou menos, empezou a baixar por culpa do digital. No 2006, por aí máis ou menos, é como se desaparecera, pero sempre quedaba xente. Haberá, pois, cousa 7, 8 anos, e daquela os materiais estaban baratos, as películas estaban bastante asequibles, e había moitísimo máis traballo que agora. Co Covid parouse todo, pero a xente rebuscou por casa, atopou cámaras vellas, carretes. E logo a volta todo o mundo traía os carretes, máis as cámaras para ver se funcionaban. Logo voltou, pero incrementado de precio moitísimo. Pagar 15 euros por algo polo que hai 8 ou 9 anos pagaban 3, esta é a diferencia. Temos un aquí que saliu hai pouco, que ten tonos vermellos, alaranxados, como de atardeceres. Cámaras de un solo uso, desechables, tamén volveron un montón. Fotografía analóxica, digital, artística ou de verán. A fotografía estática, a imaxe estática, lévate a ensoñar o que vai a suceder. Digamos que non hai un desenlace. Long ago it must be, I have a photograph. Preserve your memories, they're all that's left you. Nunca hai final.